irmão che falo, do mon irmão che falo. E agora, os meus oficios. Hai moi poucos días en Ferrol, alegreme moito, cando un deses admiradores raros que ten un, que me admira moito porque considerando que son, el considera equivocadamente que son persoa importante, admira moito porque comproba que leva un reloj modesto. E cando foi a presentación do este libro que vos repartiron en Ferrol, achegos a min para decirme que por favor no libro que el conseguira, que non o Concello de Ferrol impediu que fora vendido ali no centro que pertence ao Concello de Ferrol, que lle escribira o que vou agora ler e que recite ali, que son uns versos que José Antonio Labordeta escribiu e que lle facilitou a un grupo que a xente que iba a decir que peiteamos canas, eu non peiteo nada, a xente que temos certa idade. E quizá lembremos, un grupo aragonés chamado La Bullonera. E o texto que eu compartín desde que o conocín como activista é o seguinte: este rapaz quedou encantado, este admirador, porque tiña un reloj modesto, quedou encantado de que yo escribira no libro que tiña ali uns versos que sempre practiquei e penso seguir practicando mentras poida. Pongo mi voz para quen quera usarla como su propia voz, como su propia arma. Direivos que de rapaz gustaba moito escoitar historias, pertence a unha xeración que non sufriu a televisión ata que ata o ano 62 e contaba as historias. Fue un devorador de Julio Verne e de Salgari. Por lo tanto, eu quería ser, cando era máis novo que agora, quería ser explorador no Amazonas, quería ser arpoeiro, trampeiro en Alaska, cazador en África, patrón dun veleiro. E xente di que algo moito deso perdura na miña maneira de ser, no meu carácter, mas sabendo que aprendiz de todo, mestre de nada, rematei desenvolvéndome en dous oficios, os dous vocacionais, o de profesor e o de historiador, e afirmo que con eles fun e son feliz. O oficio co que gañei o meu salario foi o de profesor de ensino medio de 1973 hasta o 31 de agosto deste ano no que andamos. Dese longo periplo, 34 deses anos foron no mesmo centro, como catedrático de Historia no Instituto Concepción Arenal de Ferrol. O oficio de profesor é un oficio ben delicado. É transmitir coñecementos, é abrir mentes e, desgraciadamente, ter que xulgar. Como profesor, fixen tal, claro está. Mais, educando sempre en liberdade, teimando arreo para que, como futuros profesionais, os estudiantes foran quen de aprender a traballar con método, que como persoas se decataran da necesidade do coñecemento para afrontar abusos con seguridade, que souberan que o poder mal exercido perxudica o común, que foran persoas críticas, constructivas, responsáveis, solidarias e comprometidas. E teño a satisfacción de comprobar que, canto menos, se non creí escola, ese alumnado garda bo recordo de min. E tamén esta é certamente a ocasión, inda que poda haber alguén a que non lle guste, é moi boa ocasión para lembrar que o Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela rexeitou en outubro do 91 a miña candidatura a docente nese departamento, cousa que nesta altura moito agradezo, pois mercé a iso poden manter estes últimos 20 anos a miña independencia académica e poden traballar sin imposicións e sin componentes. Dice, indicaba Uxío, que foi un pioneiro investigando certos períodos, e é verdade. Mas é verdade pola miña idade. Veño de cumprir 60 anos o mes de maio. Daquela, nos anos 70, indudablemente botándolle un certo valor, farto dunha historia contada noutra lingua, din en esculcar no descoñecido da historia de Galicia. Na Segunda República, na sublevación militar fascista de xullo do 36, na represión subseguinte, na guerrilla antifranquista, no movimento obreiro, e tuve tamén a sorte de que, aínda na década dos 70, cousa que non lembraba, o esquecera, é que debolle a Dionisio Pereira un recordatorio que fai onte nunha louvanza desmesurada, e gracias, que fai de min na revista Terra e Tempo. Xa no ano 77 tuve o privilexio de publicar na Gran Enciclopedia Gallega e en castellano as voces Guerra Civil e Guerrilla e uns temas, pois, daquela, cando comecei, clandestinos,
que só reloucaban cando as conversas eran entre xente de moita confianza e falando baixiño, xa que había perigo de cadea. E a pouco tamén descubrín o noso mar vivo, o noso patrimonio marítimo, e aquí presente por xente ben brillante e que se dedica a él. E para min, traballar nese tema, outro prazer. Nestes mesteres, como profesor e como investigador, din con moitos outros francotiradores, dos quais aquí hai moitos presentes, e dese xeito, co paso dos anos, algo fun aprendendo do oficio de historiador. Hoxe atrevo-me a afirmar e defender que o oficio de historiador non é o de memorialista, e aínda menos o de erudito, eses que rematan a súa vida coa fachenda inútil de ser os máis sabidos dos cementerios. Senón que o historiador ten que ser un analista. O historiador é un experto en ciencias sociais, especialmente se estudia, como foi o meu caso, a contemporaneidade, un período de datas incertas e sobre o que todo o mundo ten opinión, como por exemplo o señor Núñez, presidente da Xunta de Galicia. O historiador é persoa que cava en xacementos arqueolóxicos, mide, limpa, clasifica, restaura, revexe en arquivos e con moito traballo e maior intuición descubre documentos, dados, nomes e feitos. O historiador vai avante e cía unha vez máis outra e combina con método científico e maior intuición diferentes fontes de información, todas úteis. O historiador goza investigando e o historiador despois prepara os seus estudios para editalos, mas o historiador nunca debe escribir só para os seus iguais. O historiador aínda menos ten que ser o reproductor mecánico deses dados, deses nomes ou deses feitos. Pois o historiador ten que interpretar o pasado para expor como este condicionou o presente e como fundamento o futuro. Superando calquera manipulación, a verdade permanece sempre na memoria social, está nas memorias individuais e está, pois, na memoria colectiva. Hai unha verdade histórica que é teimuda e que nos fai libres. E o historiador honesto é a quen lle corresponde divulgala, pois entendo que, por riba de calquera outra consideración, o historiador arrogámonos a función tribunicia. A función tribunicia é comunicar a verdade. Tal como expresou nada menos que Marco Tulio Cicerón hai máis de 2000 anos, cando clamou, e abrí de comillas, quen non sabe que a primeira lei da historia consiste en que o historiador ouse dicir a verdade por riba de todo? E quen non sabe que a segunda lei da historia consiste en ter o coraxe de dicir esa verdade íntegramente? E pechade de comillas. Polo dito, o historiador ten unha función social que cumprir e, ao meu entender, esa función social non é outra que o compromiso dialéctico de estudiar e divulgar esas verdades, afondando na historia da xente do común, a xente do común que somos os únicos e verdadeiros protagonistas da historia. Non hai moito, leín do recentemente fallecido Tony Judt unha frase que me impactou, unha frase na que Tony Judt escribía que se o intelectual renuncia á análise crítica está deixando paso a burócratas mediocres e tristes. E, por tanto, seguindo a grasquiana, no meu caso, filosofía da praxe, nestes anos o que quixen foi abondar no coñecemento positivo, na renovación permanente, na revisión crítica continua, afirmando hoxe rotundamente que temos os historiadores, a xente que tuvemos o privilexio de ter formación intelectual, temos a obriga ética de pôr os nosos coñecementos ao servicio da colectividade. Temos a obriga ética de practicar a intervención. Nunca ser complemento nin corifeos do poder, senón sempre a súa conciencia. E finalmente, todos vós, para min, conquistadores do futuro, gracias polo premio, gracias pola vosa presencia, polo voso apoio e polo voso conforto. E remato cunha cita de Xosé Afonso, cantor, quen declarou: admito que a revolución sexa unha utopía, mas no meu día a día procuro comportarme como se ela fora tangible. Continuo a pensar que debemos lutar onde exista o pensado, sexa a nivel que for. Compañeiros, compañeras, camaradas, saúde, república e por unha patria liberada. Como un irmão che falo,